faro. Sais guapa na foto, se disfaro. Que luz, a luz, entrando no sol provisional que é un faro. As marcas do esplendor escintilando no mar. A culpa xamais será dun faro. E o mar, o mar, deixando que amaine a escuridade neste lado. Deixa ninguén entra sen un faro, sen luz. Sabes que as noivas sempre chegan tarde, menos eu que chegamos moi cedo. Dilles que poñan amigas e amantes nese papel que asinamos tremendo. Ninguén recorda unha festa secreta, non queríamos ser en nada as primeiras, porque non hai flores. Estaba aquel día cerrada a beleza. Por todas as portas que xa non se pechan, todas abertas a golpe de pedras, e un verso pagán que berramos espidas, e o corpo é fogueira e o amor que encrepita. Ninguén recorda unha festa secreta, non queríamos ser en nada as primeiras, porque non hai flores. Estaba aquel día cerrada beleza. Foime moita ilusión poder estar hoxe aquí nesta pequena entrevista, ou máis ben conversa, con Eva Mejuto. Moitas grazas a SPG por contar connosco. E hoxe a miña idea é ter unha pequena conversa contigo, non só arredor dos libros que escribiches, senón arredor da literatura en xeral e de outras cuestións que van ir saindo, que esperemos que sexan de interese. E para que dea tempo, quero comezar presentándoche xa así, de xeito rápido, para que non che coñeza, que eu quero dicir de ti que eres unha grande leitora, tamén unha grande amiga, unha grande activista, pero sobre todo unha grande escritora, que é polo que estamos hoxe aquí. Naciches en 1975 en Sanxenxo, aínda que estás afincada en Pontevedra, estudaches xornalismo, mas se cadra, eu penso que é recoñecida por ser unha das voces máis importantes desa literatura infantil e juvenil actual en galego. Ademais, foches docente no eido do álbum ilustrado, traballaches no sector editorial, en Oco, Calandraca, e hoxe en día és xestora cultural, moi interesada en eidos como o da animación lectora, do que tamén quero que falemos un pouco máis adiante. Por exemplo, coordinas o Salón do Libro, máis non só. E hoxe, sobre todo, como dixemos antes, quería que nos centrásemos niso do literario, na túa creación,
porque penso que es moi referente e tes moitas cousas interesantes a contarnos, polo menos Iso para veremos, min. iso veremos. Para min sí que es referente, Guai. sobre todo en dous eixos principais, que son a memoria histórica, ou a memoria, en xeral, como concepto, e a diversidade, máis non só, tamén falaremos de animais, de literatura infantil, literatura juvenil, e iso, esperamos que nos dea tempo a falar de todo, e senón vémonos nos libros, nas bibliotecas, nas librerías e tamén nos orgullos. Sí, pois eu agradecer tamén a ese pegar por crearmos estes espazos demorados nun tempo de reels e de scrolls e no que todo pasa tan rápido, poder ter unha horiña, algo máis, para poder falar así devagar, e eu tamén moi contenta de partillar este espazo contigo. Eu tamén che faría algunha pregunta, Esperemos que eu tamén saiba respondelas. Eu quería comezar precisamente falando contigo dunha cousa que eu creo que detrás das escritoras, ou polo menos das boas escritoras, sempre hai boas ou grandes leitoras. Entón, a min interesábame comezar antes de preguntarche pois por esas cousas que escribiches, preguntarche por esa relación coa literatura, se nos podías contar un pouco como comeza esa relación coa literatura e se tes así algún primeiro libro que lembres que te marcase. Sí, eu creo que, polo menos coas persoas coas que falei, contigo mesmo, creo que é fundamental porque as persoas que escribimos é porque temos moitas historias dentro, e se temos moitas historias dentro é por moitas razóns, porque vivimos moitas experiencias, porque temos os ollos moi abertos, as orellas moi abertas porque vemos pelis, escoitamos música porque estamos no mundo, pero tamén porque lemos, e cando lemos tamén temos unha maneira, de algún xeito tamén nos axuda a construir un universo de historias, pero tamén de lingua. Os recursos literarios, a capacidade de concentración que nos dá ler, que é un exercicio maravilloso para calquera persoa, non só para as escritoras. Pero sí, eu recoñezo que a lectura formou parte sempre da miña vida, desde antes de que soubese ler, porque a miña nai era moi lectora, segue a ser moi lectora, e o meu pai non. Prácticamente non ten estudos, pero el foi un gran contador de historias. Entón, el contaba moitos contos, os contos do Lobicán que el inventaba, e eu teño unha lembranza moi especial desas mañás de domingo, de chuvia, estar na cama cos meus pais e estar a miña nai lendo un libro e o meu pai contándome historias. Entón, digamos que ese universo, os contos do Lobicán, cos que eu medrei, que non eran outros que os contos que o meu pai lembraba de cando era pequeno, ou os contos tipo Carapuchiña Vermella, ou os Sete Cabritos, que mesturaba, facía un mix tipo Roald Dahl, pero desde a espontaneidade. Despois, na miña casa había tamén moita banda deseñada. O meu irmán, a miña irmá, o meu cuñado tiña moitos libros de Mortadelo e Filemón que gustaba moitísimo. Miña nai tiña libros que compraba en Círculo de Lectores, era máis novela romántica. Non vou desmentir que en algún momento da miña vida pois tamén lín El pájaro espino e outras novelas románticas, pero despois tamén tive a sorte de atoparme con un profesor na EXB daquela, que veu dar clase a Sanxenxo, que nos incentivou moito a ler na aula, e grazas a él lín autores, ou tiven a posibilidade de achegarme un tipo de lectura, de literatura que descoñecía, que era a literatura de corte social, por así decirlo, non? Entón, pois, nos anos 80, nos que eu estaba na escola, ao final dos 80, no 75, pois, no 82, 73, 84, pois literatura infantil e juvenil en Galicia, en galego, non había prácticamente ninguna. Sabemos do contexto do que viñamos, e, por exemplo, Fina Casal de Rei, Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo, eu non nos lín no seu tempo porque non estaban aínda publicados. Sí, a María Victoria Moreno, eso sí, que foi unha das autoras que tive unha oportunidade de coñecer. Pero, por exemplo, ler a Roald Dahl, non tanto a Roald Dahl, ler, por exemplo, a Kristin Nostlinger, ler, por exemplo, a Judith Kerr con aquel libro de cando Gile roubou o coello rosa en la batalla de Inglaterra, libros que viñan da posguerra, da Segunda Guerra Mundial. Non había libros da posguerra, da Guerra de España.
eso foi moito despois, pero digamos que o meu interese polo conflito como un tema central dentro da literatura ou un contexto sociohistórico real dentro dos libros, como foi eses casos, ou o mellor Miguel Ende coa Historia interminable ou co Momo, dunha maneira máis simbólica, máis na fantasía. Eu nunca fun moito de fantasía, pero sí recoñezo que eses libros tamén me marcaron. E eu creo que se teño que poñer un, sí que sería cando Giles roubou o Coello Rosa, que eu lino en castelán, agora xa en galego, porque creo que marcou un pouco esa necesidade de contar como afectou o conflicto, a guerra, tamén ás crianzas. E creo que falase das grandes invisibilizadas da historia, que foron as mulleres, pero tamén os nenos e as nenas. Nunca son as vítimas invisibles de todas as guerras e nunca tiveron unha voz para contalo. Entón eu creo que aí naceu. E noutro sentido, no meu instituto, no Instituto de Vilalonga, onde estudiaba eu, foi profesora María Victoria Moreno e eu era a primeira vez que coñecía unha escritora de verdade. Quero dicir, algo que eu tiña que para min era o meu acubillo, o meu espazo de conforto. Os meus irmáns eran maiores que a min, entón eu pasaba moito tempo soa lendo. E non había internet, obvio, televisión poucas canles. E a lectura para min era un momento moi especial, un momento no que eu podía vivir outras vidas. Entón, que alguén que escribise libros fose unha persoa real, de carne e oso, que podeses falar, coa que podeses tocar, para min foi moi impactante. Entón, eu coñecín a María Victoria Moreno e saber que ela escribía e todas as iniciativas que ela promovía no instituto, unha revista, e así, para min, creo que tamén decateime moito tempo despois de que me marcara na posibilidade do camiño das alternativas de vida que eu podía ter no meu futuro. Claro, porque agora estás falando destas lecturas, tamén destas figuras que che influíron como lectora, estás falando destas influencias, mas ti xa desde ese comezo pensabas en querer ser escritora ou só vivías como leitora? Que va, para nada. Para min o feito de escribir chegou dunha maneira moi casual. Non, para nada. Ainda que din que na casa que eu era así un pouco forricha, entón tiña que facer os agasallos de Nadal e tiña aí o meu peto que ia forrando para mercar libros e para facer algúns agasallos. Eu lembro que de pequena tamén escribía libros e ofrecía como agasallo de Nadal. Entón, parecíame super bonito, pero tamén eu pensaba, mira, así non gasto o diñeiro que teño para libros. Pero nunca foi unha vocación, ou nunca sentín. O que sí é certo é que sí descubrín que era unha vocación estar entre libros, ao redor dos libros. Na parte de atrás, nas bambolinas, na mediación lectora, non sei, pero sí que tiña claro que o meu futuro e a miña vida tiña que estar entre libros, pero non como escritora, eso foi algo que chegou moito despois. De feito, ti comezaches máis relacionada, corríxeme en algún momento se me trabuco, mas comezaches máis relacionada co eido da edición. Co eido da edición, sí. Quería preguntarte un pouco por iso e tamén por como afecta de algún xeito pasar de cuidar outros textos a traballar máis en textos propios e como esa relación e como lembras un pouco esa etapa. Pois eu estudiei xornalismo porque non tiña vocación xornalística, pero sí que me gustaba ler e me gustaba escribir e parecíame que era unha carreira interesante. Estaba recén implantada en Santiago, parecíame como unha carreira moi glamurosa. Non me gustou nada a carreira. Despois fixen prácticas na Voz de Galicia, en Europa Press, na Axencia Galega de Noticias, e tive unha actividade breve como xornalista que a verdade é que me horrorizou. Non me gustou nada. Tamén era unha época moi complicada e eu tiña que facer tamén un tipo de xornalismo que, non era o que eu quería. Eu debecía, en todo caso, por facer xornalismo cultural e tiña que cubrir partidos de fútbol local que non tiña nin idea, e despois tamén a nivel político era moi complicado, era unha época no que había moitísimo control sobre os medios. Non é que non o haxe agora, pero viví unha época moi complicada. Non me gustou nada a profesión. Tive unha oportunidade. Este profesor que comentei, que Xoan Couto, que fora profesor meu, comentou-me que estaban creando o profesor que me ensinara
todos estes autores da posguerra alemáns e británicos. Pois formaba parte do equipo fundador dunha editora que iba a ser en Pontevedra. Entón, eu estaba en Santiago traballando e dixome acabar a carreira e dixo, bueno, necesitamos alguén para temas de comunicación ou para o que sexa, porque estamos creando un proxecto editorial. E eu, a verdade, sin ter moi claro o que sería un proxecto editorial infantil, eu dixen que sí, porque, digo, pois hai libros. E bueno, dame a posibilidade de facer outra cousa, porque non me gustaba a carreira de xornalista, entón viñeme para Pontevedra e foi o inicio da editorial Calandraca. Entón, bueno, pois foi empezar a crear un proxecto case desde cero, non? Desde os inicios. Eu non facía tanto traballo de edición como tal, eu facía máis traballo de comunicación, de ir ás feiras internacionais, nunha editora pequena un pouco todas facíamos de todo. Entón, pois, un día había que coller libros dun palé, outro día pois, había que axudar a feira do libro a vender, outro día había que dar un curso sobre mediación lectora ou ir ás coles. E unha das oportunidades que se me plantexou é facer un conto para unha serie que se chamaba Os contos do Trasno Comodín, que era contos de tradición oral. E a partir de aí, pois, foi cando xurdeu a idea de facer A Casa da Mosca Chosca, que foi a primeira vez que eu escribí un libro, unha adaptación dun conto tradicional. Non é que eso non sexa a escribir, pero bueno, eu facía adaptacións de contos tradicionais. Foi como un xogo, un divertimento e unha cousa como que formaba parte do meu traballo. Entón, durante moito tempo, digamos que eu traballei coidando, non tanto editando, pero sí coidando os textos dos demais, non? E buscando a mediación, buscando a promoción. E eu non controlaba de literatura infantil, pero foi meterme no álbum ilustrado, que era un xénero que en Galicia prácticamente non existía, e namoreime absolutamente do momento máxico no que hai unha idea, esa idea vaise traballando de distintas maneiras, de maneira colectiva, e acabase facendo un libro. Entón, a min, eu namoreime dese proceso constructor de lecturas. Non tanto eu como escritora nun traballo individual, pero sí no que a edición e a mediación lectora teñen de colectivo, de rede. Entón, eu decidín xa que quería sempre, o resto da miña vida, quería estar nese traballo que consistía por graus de area, para contribuir a que se editasen libros, a que se escribisen libros, a que se publicitasen libros, a que nas escolas houvese libros, a que se fixesen feiras do libros. Digamos que facer do libro algo vivo. Non tanto escribir, que ten un punto moi estático, sino no tema de promover o amor pola lectura desde distintos ámbitos. Entón, durante case 20 anos, estiven na parte de atrás, nas bambolinas, por así dicilo, do libro, entendendo que quen edita, quen imprime, quen vende libros, quen distribúe, quen maqueta, quen traduce, quen ilustra, quen escribe, todas esas persoas formamos parte dun traballo que é facer un libro. Entón, eso en que me condiciona? Pois eu vivín o libro, pois eso, desde ir a unha feira do libro e vender libros, ata estudar sobre a historia do libro e a lectura, por exemplo, a tradición oral, de onde veñen os contos, e digamos que me enchoupei o que se chama deste 360, non? De formar parte de moitos aspectos, de moitas ópticas, ter unha visión panóptica, por así dicilo, non? Entón, cando eu cumplín 40 anos e decidín darlle unha virada á miña vida, entre outras cousas desa viraxe, pois era escribir, non só facer adaptacións, sino escribir un pouco máis de maneira constante, novelas. Que significou toda esa experiencia previa? Unha, a humildade de saber que eu, como escritora, son unha parte máis do libro que unha lectora ten nas mans, pero ni sequera son a máis importante, son unha parte. Entón, eu creo que iso é moi importante, non? Saber que ti formas parte dunha colectividade e que eu podo ter unha idea moi boa e escribir un libro, pero se non hai esa rede de persoas, o meu libro nunca ia chegar ao público. Entón, eu creo que iso me constrói a min como unha escritora un tanto atípica, en tanto que eu vivín todas as outras partes do proceso. E sobre todo eso, creo que coa necesidade de entender que son un elo máis desa cadea. Na outra parte, na que falabas de edición, pois eu teño moito respeto polo que un editor, unha editora me di do meu texto. Entón, ás veces ata podería ter gana de rebater, pero digo, ui,
eu lembro tamén cando eu estaba na outra parte, e de, ai, bueno, pois esta escritora ou este escritor que está dicindo estas cousas, que está poñendo super repugnante con unha cousa, non? Entón, claro, eu aí viví moitas outras partes e dicía, bueno, pois non quero ser aquí a escritora petarda que quere matizar, puntualizar e pelexar cada punto e cada coma. Na miña escrita tamén é moi importante as opinións do lectorado beta, que tamén estás ti, pero tamén das editoras que dean, pois, o mellor esta idea ou esta expresión é un traballo fundamental a min que as correctoras, o traballo que fan, non? De cando escribimos non nos decatamos, repetimos moito unhas palabras ou estamos tan embebidas nesta historia. O traballo deste que se fai corrección e revisión que é super invisible, que de feito nin aparecen nos nomes, nos libros, e a min axúdame moitísimo tamén a nivel lingüístico, pero non só. Entón, pois, axúdame moito a intentar ser easygoing, fácil de levar, quero dicir, facer o traballo dos demais tamén agradable, e eso, entender que se non estamos todas a remar polo mesmo, non considero que o meu editor sexa o meu enemigo, nin o libreiro, nin tal, cando falamos de canto se dividen as porcentaxes, eu cando daba aulas, non, e falaba, o precio de venta público dun libro é tal, as autoras levamos un 10%, e eu dicía, che están roubando o 90%, eu non, para nada, non é que se estea roubando, quero dicir, ese 90% vai para manter moitos postos de traballo de moitos sectores, e todos somos necesarios, entón, bueno, creo que esa parte é super importante. Gústame moito esta visión do libro como un proceso colectivo. Falabas antes de difundir este amor pola leitura. Eu penso que a moita xente foches chegándonos xa desde peques con libros que nos axudaron ese amor coa lectura. Eu, de feito, lembro ler moito de peque A Casa da Mosca Chosca, agora, pois, ler outras obras, e, de feito, quería pasar, así, por facer un pouco percorrido por moitos paus que ti tocas e moitas obras que ti tes. Xa dixeches que cando medraches un pouco máis e foches coñecendo todo o que era este ámbito, xa comezaches a escribir ti máis novelas e a centrarte máis diso da escrita. Concretamente, eu a ti coñecinche cun libro que penso que foi un pouco punto de inflexión neste sentido, que foi 22 segundos, que ti comezaches neste momento con un libro accesible para público xuvenil, unha novela que trataba concretamente sobre a realidade trans, que era un tema que na literatura en galego naquel momento case ou non se trataba, e sobre todo accesible para público xuvenil. Eu quería preguntarche un pouco por como foi ese salto a escrever unha novela, a escrever xa para un público máis adolescente, inda que os libros sabemos que poden ser lidos por moitas idades con leituras diferentes, e sobre todo sobre ese enfoque temático que ao final foi algo que eu como leitor agradecín e sei que moita outra xente agradeceu, mas tamén é unha aposta. Claro, sí, eu fixeno, creo que sobre todo por min, porque eu escribira Corre, corre, capaciña, Casa da Mosca Chosca, libros divertidos da tradición oral, que recuperan os contos, quero dicir, temas universais, o medo, a morte, a fame, pero sobre todo eu buscaba tamén un punto de divertimento. Un libro, un álbum ilustrado, un conto tradicional, busca tamén, de alguma maneira, iniciar na lectura, pero eu traballaba a eufonía, o ritmo, a rima, os xogos de preguntas e respostas, estruturas acumulativas, o humor. Pero chegou un momento no que eu quería contar outras historias, que está moi ben e eu non as renego para nada e sigo facendo e me encantan. Os animais, todas estas cousas pero sí que quería ir un poquinho máis alá, empezar a tocar. Tamén porque, bueno, pois sentín a necesidade de, tamén como persoa, como muller lesbiana, non? Dentro do colectivo LGBT, tamén de tratar a realidade, e o mesmo que os libros sirven para falar do medo, da fame, dos sentimentos universais, do amor, do desamor, da familia, creo que hai unha parte da realidade que non se falaba tanto, que non estaba tan presente, e o tema da diversidade, e sobre todo na literatura infantil e xuvenil, eu sentín a necesidade de facer un contributo, tamén unha contribución, a visibilización e tamén, sobre todo, a dignificación do colectivo, non? Entón, aí, pois, en realidade, 22 segundos non era unha novela, era un álbum ilustrado. Tiña pensado facer ese enfoque desde o álbum ilustrado, a través dun documental que vin, e
que me marcou moito, non? Era El sexo sentido, que foi dos primeiros que houve, que falaba sobre menores trans. E eu quedei moi impactada porque eu, como parte do colectivo, era unha realidade que descoñecía profundamente e tiña os mesmos prexuizos, igual non os mesmos, pero moitos prexuizos e moito descoñecemento, moita ignorancia alrededor da infancia trans. E para min foi moi impactante dicir, se eu, que me considero unha persoa aberta, que estou a tanto, que formo parte do colectivo, resulta que para min isto é novo, non coñezo, como é posible, non? Entón, foi un exercicio que fixen para min, tentar meterme tamén nesa realidade dunha maneira desde o respeto, por suposto, máis absoluto, pero hai historias que se contan 50.000 veces e hai historias que non se contan case nunca, non? Entón eu iba a escribir un álbum, que en realidade nunca chegou a ser, que se chamaba Adán Anda, e tiña que ver tamén cun un xogo tamén dunha rapaza trans que estaba nun cole, que agora que eu penso era horroroso, non? O enfoque que eu tiña para ese conto. A partir de aí, claro, non coñecía ninguna persoa trans, aínda non estaba Arelas ou as asociacións que hai agora en Galiza de unha maneira tan presente. Creo que coincidiu no momento no que eu empecé co libro con que Arelas empezaba a súa andaina. Entón, tiven que ir a asociacións de Madrid para preguntar. Tiven a oportunidade de coñecer a un cantautor trans que se chama Viruta, e pois a través das redes coñecí unha canción superbonita que era Peras e Manzanas, coa que acababa ese documental, e contactei con el para decirlle, mira, escribí un libro, gustaríame que o leses, era un álbum. Entón, cando falei con el, coñecino na Coruña, que veu a unha actividade, dixenlle, mira, escriben esta historia porque me apetecía contar, facer visible esta realidade. Entón, el dixo, moi ben que o fagas para un álbum, pero se realmente queres facer algo que teña unha utilidade, que poda romper máis ou que poda abrir a perspectiva, fai un libro para a mocidade, porque eu, como home trans, en realidade, pois eu tería agradecido cando adolescente ter unha referencia e non pensar que o que me acontecía eu era a única persoa no mundo, non? Que era un bicho raro. Entón, pois foi como un reto para min, porque eu non tiña pensado, non estaba na miña mente facer literatura xuvenil ou facer unha novela para ese público, non? Para un lectorado mozo. Entón, pois, foi un reto e entendín o que el me dixo, non? E dixo, pois a min teríame. Eu dixen, pois por que non, non? E a partir de aí foi cando, deille así unha viraxe e a partir de aí empecé a coñecer a Marcos, a Eric, a persoas de moitos mozos trans galegos que me axudaron a entender tamén a miña realidade, non? A realidade do meu colectivo, pero tamén a miña propia visión, eu como muller lesbiana, non? Entón, creo que para min foi algo catártico, aínda que non falaba da miña experiencia, porque eu non falaba por a miña boca, pero sí me axudou a conectar con moitas referencias da miña infancia e, sobre todo, tamén pola necesidade de sair públicamente, non? De facer o mellor máis visible, de facerme máis visible, de facer máis activismo, que ata ese momento, pois, non fixera tanto, non? Tamén porque, pensaba que nas empresas nas que traballaba, compatibilizar unha cousa coa outra podía xenerarme algún tipo de conflito, non? Entón, pois, no momento no que eu tamén creamos a Presa, Capicúa, con Marcos e con Belén, empecé a escribir, digamos, foi como un punto final nunha etapa da miña vida e outro comenzo noutra. E a partir de aí, con todos os prexuizos que tiña sobre o público xuvenil, dicindo, agora con adolescentes, eu non sei se darei feito, se serei quen de conectar cos seus intereses. E, fíxome conectar moito coa Eva adolescente, non? Que tamén se sentía bicho raro, que tampouco sabía o que lle acontecía, que non encaixaba ningunha etiqueta, ningún espazo. E eu, en realidade, nese momento penso que o fixen, vou facer polo colectivo, pero creo que o fixen por mí. Creo que a mí me axudou moito a todos os niveis. Como escritora, que a sair do armario, non? Digo, tiña ganas de escribir, non me daba decidido, non? E despois tamén todo o activismo que vou despois. Pareceme moi bonito iso que contaches de que Viruta, creo que era, que te dicía eso de ese libro que me gustaría ter lido cando era adolescente, porque a min, como persoa trans, pilloume sendo adolescente, e penso que podo falar directamente de que para min foi ese libro que me deu unha referencia e que me dixo non estás soe, e hai libros que falan de ti,
e hai xente na Galiza que se parece a ti e xente interesada en historias como a túa e que conta historias como a túa. Entón eu quería fiar isto que falabas con esta cuestión de comenzar a facer máis activismo, a ser máis visível, a traballar en máis proxectos alrededor da diversidade, porque penso que outra das cousas que moita xente te temos que agradecer na Galiza que é todos estes proxectos, este activismo que faz, concretamente falamos de libros, entón eu quería reivindicar moito ese outro libro que tes, que é Memoria Diversa, que é un libro de entrevistas a persoas LGBTIQA+, que estiveron no activismo na Galiza hai uns anos ou que teñen máis de 50 anos polo xeral, e quería preguntarche un pouco como chegaches a ese tema de xuntar ese eixo temático que te interesaba, que era a memoria, con xuntar coas cuestións de diversidade LGBTIQA+, e un pouco tamén se esta investigación, porque isto é, ao final, non ficción, investigación directa, entrevistas directas, afecta despois a como ti escreves ou os temas que tratas nos teus libros? Pois mira, que graza, porque acabo de facer esta conexión mental agora. 22 segundos saiu dunha reportaxe de Televisión Española, que é Sexo Sentido, e Memoria Diversa saiu doutra que se chama Nosotres Somos, que se fixo desde Televisión Española unha serie de capítulos nos que falaba da historia e da memoria do colectivo LGBTIQA+, en todo o Estado. Entón, con Marcos López, que víamos ese documental e dicíamos, é increíble, non aparece Galiza. 7 documentais, quer dizer, 7 reportaxes super chulas, super ben feitas, narrando a historia e a memoria do colectivo no Estado, e resulta que Galicia non está, non aparece, non aconteceu nada. Vale que Barcelona, vale que Madrid, vale que Maspalomas, ou vale que Sevilla, ou vale que Bilbao, as cousas que aconteceron. Non nego, pero en Galicia non pasou nada. Non houve nada, non houve colectivos, non houve ninguna manifestación, non houve ninguna revolta. Non pasou nada diso. Como é posible que se nos borre desta maneira? Entón, aí foi cando decidimos plantexarlle á Deputación da Coruña un proxecto que en realidade non era un libro, eran uns encontros alrededor da memoria diversa, porque eu tamén teño moito interese no ámbito memorialístico, e si é certo que no ámbito memorialístico, como non se recollan as testemunhas, é que esas persoas morren e non deixan o seu legado. Moitas persoas xa morreron sen falar. E no ámbito LGBT, aínda estamos a tempo de coller a memoria, de que esas persoas falasen, de que nos explicasen, e sobre todo de facer unha ponte entre as persoas maiores LGBT que militaron nos anos 60, nos anos 70, nos anos 80, e que se conecten coa xente dos novos colectivos, xente de 20, de 30 anos que fan tamén activismo, pero que descoñecen o que se fixo hai 30, hai 40, hai 50 anos, e tamén coas asociacións memorialísticas que traballan a memoria de maneira maravillosa, pero non poñen o foco na diversidade de sexo e xénero. Entón, digamos que esa, tamén outra vez tender pontes, non? A idea de crear un encontro, os primeiros anos foron no Pazo de Mariñán, agora é na Escola Normal, na Coruña, e a partir de aí, no momento que estaba buscando, eu en realidade estaba traballando nunha novela na que ainda estou traballando, entón estaba facendo entrevistas, e a hora de buscar entrevistas, persoas que me relatasen como era un sitio de cruising en Pontevedra nos anos 60, por exemplo, ou na Alameda de Santiago, que necesitaba testemunhos. Xurdiu a idea de, xa que estamos facendo estas entrevistas, temos paralelamente a Memoria Diversa, que é un encontro, pero a maiores eu estaba buscando testemunhas para escribir unha novela, pois xurdiu a idea de, xa que estou facendo este traballo, que quede tamén no libro, que non quede só estas xornadas, sino que a posibilidade de facer esa entrevista. E aí tamén conectoume moito con a historia do meu colectivo que eu descoñecía. Eu sí, tive en contacto nos anos 90 con algúns dos colectivos, pero dunha maneira tamén moi tangencial, pero quería saber que houve antes. Entón, esas entrevistas, poder falar con Vicente Montoto, que me explicase como foi a revolta do Manhattan, como di Daniela Fernández, o noso Stonewall, ou falar tamén da manifestación de Vigo do ano 81, con a Nina Santos Castroviejo, falando de toda a militancia feminista con Guillermina, con Guillermina Domínguez, que foi con Estela, as primeiras mulleres que casaron, logo de Elisa Marcela, por exemplo, tamén con Laura Bugallo, por supostísimo. A min tamén, claro, coñecer a súa experiencia, a súa vida, tamén me fixo sentir esa necesidade de contar tamén para o público xuvenil todo o que foi
foi esa disidencia sexual, o tema do sexilio, non? Que de alguma maneira toco na Ladora da Biblioteca de Meirás, hai un personaxe, Luisito, que representa tamén a todos eses homes gays, neste caso, como este personaxe, que tiveron que marchar do seu país, da súa cidade, da súa vida, porque non podían vivir, non? A súa orientación sexual, ou, por exemplo, ou en Memoria do silencio, o personaxe de Frieda Belinfante, que foi tamén unha da Segunda Guerra Mundial, unha muller lesbiana visible, a primeira muller directora da orquestra europea, que acabou marchando aos Estados Unidos, non? Entón, bueno, pois esas historias que se coñezan. E a literatura, non como eixo, 22 segundos tiña a diversidade como eixo central, como conflito, por así dicilo, non? Pero nos outros libros eu xa sentín a necesidade de que esas historias estivesen aínda que non fosen o centro, o foco, pero que estivesen aí. Que rapazada que lese a historia dunhas mulleres que salvaban os xudeus que fuxían da Segunda Guerra Mundial tamén soubesen que, pois nos anos 30, pois na Alemanha ou en Holanda, pois había unha muller lesbiana que fora directora da orquestra, que, bueno, que tivera unha vida moi relevante, non? Ou o tema do sexilio, que é algo que tamén me parece super importante que se saiba nos días, no momento doxe, no que España é receptora de inmigración, non? De persoas que marchan que teñen que marchar de outros países para poder vivir a súa orientación, a súa identidade, pois que houve outra época que en España pois foi o contrario. Entón é necesario manter esa lembranza do que fomos, do que somos e do que queremos ser, non? Entón, para min, mesturar a memoria e a memoria de disidencia sexual tamén para o público xuvenil, creo que foi unha conexión que fixen por acaso, pero agora mesmo é o que máis me representa e no que máis me apetece seguir traballando, porque creo que unha maneira de construir, de contar a parte da historia que non lle contan nos libros de historia, e sobre todo tamén que lle fagan facer reflexionar a mocidade sobre o que está acontecendo, eses discursos de odio que están volvendo, esos vellos novos discursos de odio que están campando nas redes sociais, en forma de pulserita, en forma de bandeira, en forma de discurso. Con Franco vivíamos mellor, pois, bueno, pois, que saibades como vivían as mulleres con Franco, como se vivía na ditadura a disidencia sexual, non? Como se vivía a alteridade en xeral, non só de calquera persoa que non encaixara, non? Entón, pois, bueno, pois toda esa conexión, todas esas vivencias, sí que me axudaron a construir outros libros e outros relatos que son nos que agora mesmo me sinto máis a vontade. Sí, eses outros libros que tamén me interesaba tocar, como son pois A lavandeira de San Simón, ese formato máis de álbum ilustrado, ou Memoria do silencio, máis novela juvenil sobre as irmás Touza, A ladroa da Biblioteca de Meirás, que tamén pois todo xira alrededor desta memoria, tendo a diversidade por aí, pero coa memoria no centro, en xeral, como concepto amplo. Eu quería preguntarche, xa falaches un pouco da necesidade de reivindicar estas historias ou de continuar contándoas, sobre todo de xeito accesible a público infantil, juvenil, mas tamén quería preguntarche sobre como chegas a estas historias e ao final como é traballar con elas desde a ficción. Porque ti, ao final, entendo que tamén é unha ferramenta de encher ocos ou dar certas perspectivas que de outro xeito se cadra non somos capaces de recuperar, pero se nos podes contar un pouco diso. Claro, eu, mira, non son historiadora, pero, claro, eu aproveito o traballo que fan as persoas que me estén. E no ámbito memorialístico hai moito traballo tamén moi interesante feito de recompilación de grabacións, de testemunhas. Eu, de alguma maneira, utilizo, non, ou baseome nese traballo, que agradezo moito que alguén o fixese, e eu o que fago con ese material, con ese traballo, con esas voces que outras persoas investigaron ou recolleron, e utilizalas como fondo de contexto sociohistórico para crear personaxes, para crear tramas e para crear contextos. E é moi curioso porque ao final estás utilizando a ficción para contar a non ficción, porque os espazos que había para a non ficción non o contaron. Ou estou falando do ámbito escolar, por exemplo, do ámbito académico, non? Os libros de historia pouco se trata diso. Entón, e aproveitar tamén ese traballo memorialístico de investigación, cosas históricas, entón, claro, teño parte do traballo feito, que son esas. Entón, eu que teño que buscar é, desde unha sensibilidade, desde un compromiso, como facer que esas historias que están aí, que se investigaron, eu podelas achegar a un público novo
con outra forma, porque si é certo que hai traballos memorialísticos superinteresantes, pode ser documentais ou pode ser libros, pero claro, non están pensados tanto para ese público e moitas veces quedan en publicacións moi pequenas, en ámbitos locais, que non se divulgan, non? Entón é unha mágoa, porque é material interesantísimo, non? E entón, pois, nada, eu collo ese material e o utilizo, empápome del, enchoupome del, meto dentro, non? E intento recrear ese universo cando escribo. Entón, para que? Contado desde o afecto, desde o amor, tamén desde as tripas, para que as persoas que lean esas lecturas pois poidan entender tamén como se sentía, non tanto acontecementos históricos de datas de persoas, sino como era a vivencia, como eran as emocións e as sensacións, como se vivía pois, na ditadura, non? Según que situacións. E no caso, por exemplo, da lavandeira de San Simón, pois é unha historia familiar. O pai da miña cuñada, Xulio, pois é o protagonista desta historia, que tiña o seu pai preso en San Simón e conta a historia de cando ia a visitar ca súa nai, ou da aboa de Anaír, a editora de Xerais, non? Que era esa nena que acompaña a súa nai, que a súa nai é unha das lavandeiras que lle lavaba a roupa aos presos da illa, non? Pois entón, bueno, pois coller eses personaxes que existiron en realidade e buscar a maneira de que tomar esa licencia que tamén nos dá a ficción de poder construir con personaxes reais contextos ficcionais, pero que no fondo o que buscase contar a realidade. Falamos destas ficcións de diversidade, falamos das ficcións de memoria, que tampouco hai como unha barrera clara, senón que todo se entremestura na tua obra. Mas a mí tamén me interesaba falar dun tema igual de importante, que son os animais, porque aparecen moito nos teus libros, e parece fundamental tratar este tema, porque ti para escrevertes libros como Neko, As gatiñas viaxeiras, O día en que choveron gatos, Keko e Kika, que é moi recente, mas tamén está aí. Quería preguntarche un pouco por que te chen os bichos para inspirarte tanto, se nos podes contar un pouco se estes bichos existen ou non, e no caso de que existan e te inspiren, se levan algún tipo de rendemento polas obras e de que sexan unhas chuches ou algo. Pois, bueno, desde, claro, as fábulas, non? Na historia do que son os contos tradicionais, no que é a narración oral e no que é a literatura de tradición oral, claro, os animais teñen unha función, que é a función nas fábulas, non? Que era a función de representar de alguna maneira sentimentos ou características humanas, non? De aí as fábulas. Cando falamos no Corre, corre, cabaciña, que é un lobo, que hai un oso, que hai un león, claro, teñen unha simboloxía moi concreta, non? Unha casa de moscachos, que todo iso. Eso por unha parte, os animais tiveron unha función moi importante no pensamento animista que teñen as crianzas, uns 3, 4 ou 5 anos, non? Que eso por unha parte, que me interesa moito para explorar. Pero logo, claro, dentro da miña familia elixida, por suposto, pois forman parte, hai cans e hai gatos, e quen temos animais na casa sabemos que, bueno, pois hai quen nos critica porque temos tendencia a humanizar aos bechos, pero para min é, bueno, unha maneira de compartir a vida, son as, claro, non podo dicir as persoas, son os seres cos que comparto a miña vida, e a verdade, pois eu teñolle máis aprecio, máis amor a algúns animais que a algunhas persoas da miña familia, pois sí, iso é así, isto está feo dicilo, pero é certo, non? E entón, pois o amor, a empatía e a capacidade de cuidados e non sei, que tes cando tes un animal na casa, eu creo que é algo moi inspirador tamén para a rapazada. A rapazada que ten que entender que se tes un animal na casa, pois tes que ter uns cuidados, tes unhas responsabilidades, pero tamén tes unha fonte de afecto e de amor infinito, e tamén de xogos. E iso creo que é super bonito para a infancia. Eu non tiven de pequena, non me deixaron non me deixaban ter animais na casa, entón, bueno, animais na casa que había, pois algunha galiña que había que matar logo para comer, bueno, en fin, non vamos a abrir este melón, pero sí é certo que teño esa pena de non ter tido na infancia, pois eses animais cos que compartir as miñas vivencias. Tiveno de adulta e é fundamental. Unha, porque contan en Neko, por exemplo, Neko é o meu can, o noso can, pois contan unha historia dunha nena que está sendo vítima de violencia vicaria, non? Bueno, ela é violencia contra a súa nai tamén. Entón, nese sentido, pois o can é o confidente
de algo que ela non era quen de falar con ninguén, non? Despois de escribirlo, souben que había terapias de crianzas que tiñan que ir aos xuizos, non? Nos casos de violencia machista, e que utilizaban cans como apoio terapéutico a ese momento, e foi como, uah, carai. Entón, pois, eso foi unha utilización do meu can, que aí, a verdade, non... sen consentimento. Non recibiu ninguna chucha, Non, agora que o dis non caerá, pero parte dos royalties deberían ir para a Aneco, sí. E despois, no caso, por exemplo, xa de O día que choveron gatos é un tipo de libro que a mí me encantaba cando era pequena, que era, por exemplo, de Dino Buzzati, non? Non sei se pronuncian ben, que é unha especie como de, non sei como chamalo, sátira política, por así decirlo, non? E eran libros nos que falaban de política, como tal, para o público infantil. Por exemplo, estou pensando na invasión de Sicilia polos osos, non? Ou mellor podría ser 1984, que non é especificamente infantil, non? Pero sí é certo que creo que é moi importante tamén, a través dos libros, falar da manipulación informativa, falar das políticas, falar, bueno, pues dese tipo de cousas. Entón, sátira política, con humor, con literatura, con animais polo medio, pois estaba un pouco todo o que eu quería. E a mí me parece importante porque sexe dunha maneira animista ou animada ou maravillosa, que os cans teñen protagonismo, os cans ou os gatos ou outros animais teñen protagonismo na historia, ou sexa na súa función ou na súa caracterización real, eu creo que, para min, son un apoio de personaxe fundamental. Porque cando escribo, tamén é certo, eu traballo como xestora cultural, non teño moito tempo para escribir, e cando escribo normalmente estou acompañada pois de Luís ou de Frida, para descanse, ou dos meus bichos que están ali, ou de Mica, ou de calquera dos bichos. Entón, a hora de escribir están moi presentes, están moi próximos, non? E de alguma maneira é tamén como recoñecerlles nos libros esa función que teñen. E digamos que despois desas voltas ou as gatiñas viaxeiras, non? Que escollen as gatas de todas as miñas amizades, incluindo as gatas que eu tiña, que xa gastaron todas as súas 7 vidas e xa están no ceo das gatas, pois que, bueno, pois conto tradicional, non? Pero sí, homenaxe a todas as figuras. Aí creo que o sumum foi cando eu decidín que, despois de moito tempo de estar usando aos meus bechos como materia literaria, era de facer que fosen protagonistas. Algúnha vez foron protagonistas, pero eu quería que fosen a voz narrativa, que falasen, non? Entón, aí, con Queco e Kika, creo que hai moito tempo que tiña ganas de falar en primeira persoa aos cans e os gatos, non? Entón, bueno, pois foi un exercicio literario super divertido, porque, claro, as persoas que convivimos con animais sabemos que teñen personalidade e que teñen unhas maneiras de actuar e que pensan e que falan na súa maneira. E moitas veces pensamos, que pensará o tal, cando convivimos, non? Entón, foi unha maneira tamén de meterme dentro na pel. Cando escribes, tes que facer ese exercicio de empatía, de deixar de ser ti para ser outra persoa. Pois cando fixen ese libro, tiven que deixar de ser Eva para ser un can vello, un pouco rosmón, ou ser unha cadela nova, un tanto atolondrada, que viña de varios abandonos e que convivía. Entón, creo que meterme tamén na súa pel, que eu tiven que facer tamén con 22 segundos, claro, porque non son eu, pero de alguma maneira teño que ser eu. Pois é un exercicio super divertido, e eu creo que aí no que máis apostei tamén hai unha familia diversa, Lara e Sara, sin parecerse a ninguén, nin de nomes, que tamén está nun segundo plano, que tamén está a diversidade, pero me parecía super importante tamén que a rapazada tivese esa perspectiva desde os animais, que senten os animais, que pensan os animais. Pero creo que hai algo fundamental que é común a todos estes libros, que é o sentido do humor. Pareceme super importante. A maneira de conectar ca rapazada é a través da empatía afectiva, a través das emocións, pero tamén da empatía humorística ou enxeñosa, non? Facelo rir. Creo que é super importante desenvolver nunha criatura o sentido do humor, apelar ao seu sentido do humor, porque creo que é unha actitude ante a vida fundamental, non? E ademais creo que de persoas ben intelixentes, quero dicir, un humor intelixente tamén, non? Non caer no humor ao mellor máis facilón, pero creo que eso para calquera persoa, pero para o público infantil eu teño clarisísimo que sempre que poda
ter esa posibilidade de que o humor sexa o fío condutor e a actitude vital dos personaxes e do libro en sí. De feito, quería preguntarche, porque últimamente teño a sensación, tamén corríxeme se non é certo, de que te estás centrando moito nese público infantil, pero concretamente, pois, nunhas idades que poderíamos situar un pouco a finais de primaria, máis ou menos, e quería preguntarche un pouco por que escolles este enfoque e se pensas que é un enfoque que está un pouco denostado ou non, porque eu ás veces, cando recomendo libros e cando a xente me pregunta por esta mediación lectora de existen libros para finais de primaria, comezos da ESO, ás veces parece que escribimos ou hai xente que escreve desde un punto que é un pouco superior ou que non conecta. Como consigues conectar ti? Que che interesa deses públicos? E que nos contes un pouco disso. Pois mira, eu cando, claro, no tempo que traballei todo no ámbito do álbum ilustrado, principalmente traballaba moito con crianzas de 3, 4, 5, 6, ata 7 anos, que é un público maravilloso, entregado, entusiasta, afectivo, é unha maravilla. Todo o encontro que eu fago con eles é maravilloso, porque hai unha enerxía contagiosa e unha fascinación que hai cando empezas a ler, non? Cando de repente uns símbolos raros que hai cobran sentido e construen unha historia. E a min esa idade encántame. Despois cheguei, por acaso, ao público xuvenil que ten outras particularidades, non? E que, bueno, a idade adolescente é unha idade super complicada de cambios, con moito enfado co mundo en xeral, non? E con moitos estímulos moi cos que a lectura é moi difícil que compita, non? Pero cando conectas cunha persoa desa idade, unha persoa que está pois tamén nun momento moi difícil da súa vida de cambio, de transformación, con moito sufrimento, no momento no que chegas ao seu corazonciño, creo que tamén é super importante e moi satisfactorio. Pero tiven a oportunidade tamén a través de Eneco, que, bueno, foi un libro que quería facer por unha experiencia que me contaron tamén, que tamén quería falar de violencia machista. Tive unha oportunidade de ter contacto con ese lectorado de terceiro, cuarto, quinto de primaria e vin as portas do ceo abertas, porque aínda teñen o entusiasmo da rapazada máis pequena e a ilusión e a fantasía e a imaginación, pero ao mesmo tempo xa teñen un pensamento crítico que o mellor a rapazada de 3, 4, 5 anos non ten. Podes falar de cousas moi variadas, non? E non teñen o pasotismo do público adolescente. Entón, cando fixen os encontros co día que choveron gatos, a verdade é que para min foi maravilloso descubrir esa idade que para min era descoñecida, no que pensan, no que razoan, no que están construindo un pensamento, no que te poden sorprender, pero ao mesmo tempo teñen esa inocencia. E pareceume maravilloso. Entón, esa idade para min é magnífica, porque teñen unha profundidade moi grande de interpretación da realidade, do seu día a día. Non teñen vergonza tamén, outra cousa que os adolescentes normalmente teñen máis vergonza de falar, de expresarse, tamén porque lle importa moitísimo a opinión do grupo, e eu cando vou a un cole, ou tú cando vas a un ISTI, velo ben, non? Ves que, claro, hai unha persoa que fala, pero está sometida á ollada do resto. Entón, no caso do rapaces de idade non teñen tanta vergonza, ou non teñen vergonza, e iso está moi ben. Tamén para dicirche as cousas que non están ben. E a min ese lectorado axúdame, faime moito mellor escritora, porque me teñen ese reto de, e cando falo con eles do libro, mira, estou pensando en facer unha segunda parte, vos que pensades? Pois resulta que tal, e a esa parte non a conectaches tamén, porque teñen unha lectura super profunda das cousas, e moi analítica e moi disfrutona. Entón, vamos, para min é unha fantasía ter atopado ese público, e quero escribir moitas máis cousas, porque escribir un oficio, como ben sabes, solitario, é un pouco aburrido, tamén en tanto que acabas tan metida no teu cu e no teu universo e no teu microcosmos e na túa tuidade que cando tes ese encontros lectores con ese público, eu creo que axuda moito tamén a hora de construir historias, dicir, pois quero que o pasen ben, quero que se divirtan, quero que se sorprendan, entón, claro, aceptas moito máis un reto en tanto que sabes que a lectura que che fan é moi exixente. E eu creo que hai que ter moitísimo respecto para calquera lector ou lectora, pero para o público infantil máis. E, sobre todo, temos a responsabilidade de que
como fagamos un libro que sexa moi pesado, e moitas veces as lecturas que se mandan para público xuvenil ou infantil non son acaídas e fan que teñan o prexuizo de é que ler é moi aburrido, ou que os libros que me dan son un peñazo, que... Entón, eu creo que hai moita responsabilidade nas persoas que escribimos para esa idade, porque estamos competindo coas series, con internet, cos videoxogos. Nós temos que gañar a nosa cota de ficción, non? Entón, nese sentido, pois creo que temos que facer moito esforzo por entender ao seu mundo. Eu fui nena hai 40 anos. O universo, ou máis, o universo, o mundo no que eu vivía hai 40 anos non ten que ver. Entón eu, que teño 50, teño que sentarme, teño que ver, teño que analizar como é a súa realidade e teño que escribir para eles desde saber, mirándolle os ollos, de igual a igual, non desde arriba, porque é certo que eu teño máis vivencia, pero eles teñen unha mirada moito máis curiosa e moito máis, con moito máis asombro na que eu teño que captar. Entón, pois, ese feedback, esa retroalimentación que ten ese público, a min está me axudando moitísimo, porque senón, ao final, vivimos en burbullas que é necesario, non? Que facelo. Entón, nese sentido, podeche facer unha pregunta? Sí, claro. Bueno, ti escribe... Cambiamos os papéis. Sí, despois podemos seguir, pero a mí tamén hai moitas cousas que a min con outras persoas, colegas, escritoras, pois sí que me gusta tamén comentar, non? Entón, por exemplo, o mundo da literatura infantil e xuvenil, ti empezaches a publicar un libro, a tua primeira publicación foi un poemario, pero, bueno, non sei se iso coa pandemia, non? Autoeditado. Autoeditado. A túa primeira obra editada foi unha obra de teatro xuvenil, no que se Identidade, no que falabas para ese público xuvenil. Entón, pois, bueno, ti tamén traballaches para o público xuvenil, sendo moito máis novo que a min, cando eu fixen. Eu fixeno con 40 anos, ti fixéchelo con 20, aprox. Identidade realmente foi con menos anos. Foi, claro, eu escrevín ese libro tendo 14. Publicouse despois máis adiante, cando xa tiña 19, pero claro, vexo esa diferencia de perspectivas porque eu escribía un pouco desde dentro, desde esa obra que me gustaría a min estar lendo nese momento, que non encontraba máis referencias do que podía ser 22 segundos. Entón, pois, tú escribir para público adolescente, digamos, tamén foi un reto, pero non tanto porque ti eras aínda case adolescente, non? Entón, pois, despois seguiches escribindo, tamén para un público máis ou menos adolescente, ou non tanto, non estamos quebrades. Entón, como foi tamén ese cambio de dicir, bueno, pois contei a miña historia, a miña experiencia nunha obra de teatro, porque tamén facías teatro daquela, como foi ese paso, non, a outra narración, e como está sendo o teu traballo como escritore ou a túa perspectiva como escritore, que tamén me interesa moito saber. Pois a verdade é un pouco que che contaba de antes, de para min Identidade escribín un pouco desde dentro, porque tiña 14 anos no momento en que o escribín, e despois o proceso de edición, que foi un proceso longo, onde houve máis xente polo medio, ti tamén foches lectora beta, foi un pouco ese proceso de intentar non perder esa esencia de que ao final eu escribín a obra no momento en que, bueno, un pouco no momento en que está moita xente que agora está lendo esa obra, e un pouco no momento en que está o público desa obra. Despois, cando escribín Non estamos quebrades, tamén foi un momento semellante, porque ao final é un libro que fala sobre todo, penso que apela a xente de bacharelato, finais de bacharelato, comezos da universidade, e fala un pouco desa época, eu escribino máis ou menos estando nesa idade. Agora sí que vexo que xa medrei, xa vou facer 23 anos dentro de nada, que non é moito, mas xa son anos, e si comezo a ter esta perspectiva de non quero desconectarme con esa adolescencia, non quero desconectarme con esa infancia, mas xa escrevo desde outros puntos e xa teño que buscar xeitos de conectar. Entón, non teño como unha resposta moi concreta porque está sendo un camiño que estou comezando. Estás facendo. E tamén me comezo a decatar cando intento escrever cousas novas, proxectos que sairán no futuro, de que teño que estar facendo esa revisión de
non quero ser esa persoa que escribe desde un punto superior, desde intentar ensinar algo ou intentar escribir con esa consciencia de separación entre eu son escritore e ti vasme ler e tesme que ler. No, eu aspiro un pouco a iso que dis ti de intentar que sexa algo entretido, intentar conectar con eses públicos, porque penso que se vas desde un punto de superioridade nunca vas conseguir esa honestidade, esa conexión que ao final para min os libros van un pouco diso. Non é tanto o que eu escreva, senón o que a xente lea e o que lle transmita. E, bueno, podemos comentar que nos estamos traballando xuntes nun proxecto infantil, porque este é un proxecto de divulgación, universo diverso, estamos traballando non ficción para público infantil, entón creo que vai ser un reto bueno, tanto para ti como para mí, porque eu non escribo de non ficción, divulgación, por así decirlo, para público infantil, e ti a primeira vez que te vas enfrontar a ese público, non? Un público de primario do que estamos falando. Entón, aí, como está a ser este proceso de cambiar de rexistro e intentar achegarte a un público máis novo? Está a ser toda unha aventura, porque ao final, é iso que dis ti, non temos experiencia, e sobre todo é un pouco facernos conscientes, ou polo menos eu estou tendo que facerme consciente todo o tempo, que non é unha cuestión de contar menos ou contar de xeito menos preciso, senón que é un traballo moi consciente e tes que coidar moito de contar a mesma información ou coa mesma rigorosidade, mas simplemente achegalo aos seus xeitos de expresarse, aos seus xeitos de ver o mundo, facelo dun xeito atractivo, sen perder toda esa información e intentando conectar co público. Entón, está a ser todo un desafío, non sei como está a ser para ti. No, está guai, porque ademais a min é a primeira vez tamén que escribo a 4 mans, eso é un pouco, tamén, eso tamén vai ser unha experiencia, pero en todo caso, bueno, pois eu creo que ti antes falabas de que eu fui un referente para ti por algunhas cousas, facetas ou por contexto, por idade, é normal, teño máis vivencias, pero bueno, que eu tamén quería agradecerche todo o que me enseñaches, porque desde unha perspectiva túa moito máis fresca, és unha persoa moito máis nova, que está en conexión con outras realidades que a min xa me quedan un pouco lonxe, entón eu, grazas á túa amizade, tamén son quen de conectar con outras realidades que me obrigan a matizar e a ampliar o meu universo e a plantexarme e os meus prexuizos. Entón, pois eu creo que está guai que teñamos, bueno, pois unha relación de, quero dicir, aparte de laboral ou de cousas nas que podemos colaborar, pero eu agradezo moitísimo, para min é referente no que é a divulgación, no que é o activismo, no que é todo o tema de traballo a través das novas tecnoloxías, e eu creo que desde que te coñezo tamén creo que me expreso mellor, creo que son mellor no sentido de que ampliei moito conceptos que eu tiña moi binarizados na miña vida, entón ampliaches tamén moito a miña maneira de ver o mundo e eu quería agradecercho. Moitas grazas a ti tamén. E, bueno, con isto volvemos un pouco tamén ao que dicíamos ao comezo de que os libros son, ao final, un proxecto conxunto de moita xente, e tamén o bonito dos libros non é só o que está escrito, senón compartilos, e non só compartilos ou lelos, senón que os estamos compartindo un pouco o escrever e xerando estas dinámicas, e ao final eu cheguei aos libros grazas a ti, e quero agradecerte por esta amizade tamén, por ser referente de novo, porque tamén me moves a facer proxectos, e como penso que xa vamos quedar sen tempo, non sei se queres añadir así algunha cousiña máis, senón a min este pareceme un xeito moi bonito de fechar, porque ao final é moi guai que sempre estamos reivindicando os libros, os textos escritos, certo tipo de historias, de narrativas, pero tamén está guai reivindicar a amizade, reivindicar estes proxectos conxuntos. E entre outras cousas, os libros axudan a crear espazos comuns e espazos de conforto e de acubillo e espazos seguros. Entón, pois, sigamos traballando para que os libros sexan lugares de encontro e lugares seguros para todos e todas e todes. Estou buscando unha parcela no concello do teu corpo. Estou
Estou buscando un sitio claro que nos libre deste afogo. Estou buscando polas apps un fogar con ventas orientadas a onde estás. Estou buscando unha estrategia que nos libre de quedar co dolor, co rancor, sen amor. Jo, que horror! Que horror! Que escravo é sentirse ben. Estou buscando unha resposta entre os versos de Anne Carson. Convencida da beleza, terei que seguir buscando. Ando intentando disparar e acertar na puntiña do rabiño da mazá, tentando definir a propiedade, o valor, extensión, situación, onda, o sol. Jo, que horror! Que horror! Que horror! Que horror! Estou buscando unha parcela no concello do teu corpo. Estou buscando un sitio claro que nos libre deste afogo. Estou buscando polas apps un fogar con ventas orientadas a onde estás. Estou buscando unha estrategia que nos libre de quedar co dolor, co rancor, sen amor. Jo, que horror! Que horror! Que horror! Que horror! Que escravo é sentirse ben. Que escravo é sentirse